A hora de pedir un café con leite cada vez é máis doado escoitar un con leite de soia, con leite de avea. Por moda ou por saúde, este cambio nos hábitos de consumo pode afectar a máis dun sector. Véndese moitísimo sin lactosa, de avena, de almendra. Nós normalmente temos a leite desnatada, a normal e a sin lactosa. É que tens que ter unha nevera solo para leite. O ser de litro tiras moita bebida. Que é por saúde se recalca. Mira que sea sin lactosa, senón tomo café solo. Vexo que acabades de pedir un café. Como é ese café? Sin lactosa. E por aquí? Sin lactosa, con sacarina, en vaso. Moi frío ni moi quente? No, bien quente. Ben quente. Bien quente. Esa leite inteira séntanos mal. Senta mal, sí. Manuel, José Luís, aí vos ven o caféiño. Como pedistes o voso? Café con leite normal. E por aquí, Manuel? No. Leite de soia? Café inteiro, ou perdón, leite inteiro. Inteiro. Algúns, o de deslatado ou semideslatado, pero pode ser por salud. Despois de soja, de por aí, eu penso que son tendencias. Decir, tamén algo da moda, porque a veces andamos con modas. Jesús, como vivides dende o sector leiteiro este cambio nos hábitos de consumo? Bueno, en principio non se nota moito, pero si que hai unha tendencia pois, a que o leite de vaca é malo, o leite que este preparado que son mellores, o cual eu creo que a xente está moi equivocada. Evidentemente hai uns intereses comerciales que son os que moven este produto. Notades tamén un cambio, por exemplo, a hora de decir leite sen lactosa. Que é a leite sen lactosa, para que nos entendamos? Pois é unha leite de vaca ou de cabra ou de ovella que se lle sacou a lactosa mediante un proceso. A produción de leite eu creo que máis ou menos está estable ou igual a nivel de España baixando, ainda que en Galicia pois suba un pouco. Ti que pensas que é mellor o leite de agora ou que tomábamos antes? Pois agora, sin dúda algo. Pois claro, o leite algo hai que botarlle e facerlle para que aguante 3 meses nun cartón sin estropearse. Pero a día de hoxe está moito máis controlado e moito máis verificado como mellor antes. A calidade do leite é moi boa.